Rías Baixas dá por generalizado o arranque da vendima deste 2025. A día de hoxe, os viticultores da denominación de orixe xa levan recollidos máis de 31 millóns de kilos de uva. Vale que a campaña foi moi madrugadora, todo apunta a que será longa por mor da chuvia. As condicións meteorolóxicas obrigan as adegas estes días a baixar o ritmo. Que tal, saudos? A AMPA do Colexio O Grupo de Ribeira intensifica as súas protestas. Tras a concentración do pasado luns, esta mañá convocaron unha cacerolada nos accesos do centro a hora de entrada ao colexio. Manterán esta medida de presión todos os días ata lograr a incorporación dun titor para terceiro de primaria. Concentración tamén en Pontevedra, neste caso da UGT, para defender a reducción da xornada laboral. Os delegados de Pontevedra, Arousa e Deza apoian a proposta da ministra de Traballo, Yolanda Díaz, a prol de reducila ás 37 horas e media á semana. Din que este é o camiño cara a mellora real da clase traballadora. Malestar na Deputación de Pontevedra polas protestas durante a etapa da Vuelta que se celebrou onte nas Rías Baixas. A etapa tivo que rematar 8 kilómetros antes da meta. O presidente provincial asegura que respectan as protestas pacíficas, pero condenan o boicot á proba deportiva. Outono ateigado de música no concello de Ribeira. Uxía, Sumrá e a Asociación Cultural Donaire pasarán polo Auditorio Municipal Ribeirense ao longo deste outono. As tres propostas teñen entrada de balde. A primeira delas vai ser xa o vindeiro día 20 deste mes con Uxía no marco da súa xira 40 aniversario. E a Asociación Barbantea organiza en Boiro unhas xornadas formativas para adestradores sobre a atención a deportistas con autismo. Desenvolveránse o 16 e 18 deste mes con formación teórica no centro social e unha segunda sesión práctica no pabillón de Barraña. O obxectivo é avanzar cara a plena inclusión no ámbito deportivo. Pois con todo isto moito máis comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, continúa moi grave o home que sufriu onte queimaduras na explosión dunha bombona de butano na súa vivenda de Marín. Aínda que puido saír polo seu propio pé do edificio da Rúa Méndez Núñez, as feridas que sufriu fixeron necesario o seu traslado ao complexo hospitalario da Coruña. En canto inmoble, o Concello de Marín confirmou que xa están en marcha as tarefas de emerxencia para a demolición da vivenda que sufriu graves danos estruturais nesa explosión. Tras as inspeccións pertinentes, decidiuse o seu derrube para evitar poñer en risco a veciños e peóns. A AMPA do Colexio Grupo de Ribeira intensifica as súas protestas. Tras a concentración do pasado luns, esta mañá convocaron unha cacerolada nos accesos a ese centro educativo xusto a hora de entrada ás aulas. Manterán esta medida de presión todos os días ata lograr a incorporación dun titor para terceiro de primaria. A comunidade educativa do Ceipo Grupo segue en pé de guerra para lograr que a Consellería atenda as súas demandas. Tras un claustro extraordinario celebrado a pasada tarde no que a directiva do centro dimitía en bloque, os mestres acordaron intensificar as protestas. A AMPA secundou a medida convocando unha cacerolada entre as 9 e 9:30 da mañá, que se repetirá a diario ata ter resposta de educación. Hoxe empezamos con esta cacerolada que vamos a manter todos os días de 9 a 9:30 ata que haya unha solución. A solución únicamente pasa porque nombren a un titor ou unha titora, a un profesor sustituto que se encargue dese grupo, dese terceiro B. Pois vamos a seguir con esta medida, pero bueno, foi de alguna maneira precipitada onte a tarde a través de un claustro extraordinario que tuvo o profesorado sempre acompañado da AMPA nas súas movilizacións, e a AMPA decidiu pois liderar esa protesta porque dimitiu e tuvo como consecuencia tamén a dimisión do equipo directivo en bloque, é dicir, a dirección, a secretaría e a xefatura de estudios do colexio dimitiu, e ahora mesmo estamos nunha situación de interinaxe que non leva a ningún lado.
Nena Consellería alegan que o centro conta cos recursos docentes que lle corresponden e que o número de profesionais é mesmo superior ao catálogo que lle correspondería por número de alumnos. Isto é claramente un atentado á calidade do ensino, é unha burla respecto do noso colexio e que onte se nos responda con unha nota de prensa que nem siquiera nos responderon a nós porque nós non temos aínda noticias nin de xefatura territorial nin de inspección e que nos respondan a nós dicindo que o catálogo do colexio, que é un catálogo totalmente obsoleto dos anos 80, estás a máis que completado porque por fin grazas ás protestas que fixemos o ano pasado, este ano recuperamos máis personal de necesidades educativas especiais, que sigue sendo escaso, pero recuperamos ese personal que tiñemos no curso 23-24 e nos din que como recuperamos ese personal e temos o catálogo para ele superado, que son os profesores que nos corresponden por número de alumnos, que non nos van a mandar a ese titor ou titora sustituto. A incorporación do titor para terceiro non é a única demanda dos pais, que reclaman máis especialistas e coidadores para atender o alumnado con necesidades especiais, así como a mellora das instalacións e o remate de obras pendentes. Ademais, as protestas adoptarán outras medidas de presión, como unha campaña de recollida de sinaturas. E concentración da UGT ante a subdelegación do Goberno en Pontevedra para defender a reducción da xornada laboral. Os delegados de Pontevedra, Arousa e Deza apoian a proposta da ministra de Traballo, Yolanda Díaz, que pasa por establecer unha xornada de 37 horas e media a semana, medida que non iría acompañada dunha reducción salarial. Dende UGT poñen o foco nas condicións máis precarias que sofren moitos traballadores, sobre todo nos casos nos que as empresas carecen de convenios colectivos. Pero o sindicato, este é o camiño na mellora real da clase traballadora, facilitando a conciliación familiar. Queremos que todas as persoas teñan dereito a gozar das xornadas de 7 horas e media, como xa hai en moitas empresas con convenio e como xa se disfruta nas administracións. Para quen estamos pedindo realmente? Para aquelas persoas que non están tan cubertas por convenios adecuados e están aínda que as 40 horas semanales máis as horas extras que acaban facendo a que lle cadra. Co cual que pedimos? Que haxa un pouquiño máis de conciliación familiar e que se deixen de xogar cas persoas traballadoras, sobre todo cas que están máis en precario. Malestar na Deputación de Pontevedra polo boicot á etapa da Volta que se celebrou este martes nas Rías Baixas. A proba arrancou con normalidade en Combarro, no concello de Poio. Ao longo do traxecto producíronse manifestacións e protestas a favor do pobo palestino, pero finalmente a concentración masiva que se celebrou en Mos no final da etapa obrigou a adiantar a meta 8 kilómetros. O presidente provincial asegurou hoxe que respectan as protestas pacíficas, pero condenan o boicot á proba deportiva. A Deputación de Pontevedra lamenta o boicot ao final da Volta Ciclista nas Rías Baixas. A 16ª etapa saiu onte con normalidade dende Combarro, no concello de Poio, pero a multitudinaria protesta en apoio ao pobo palestino en Mos obrigou a adiantar a meta en 8 kilómetros. O boicot non é unha imaxe que as Rías Baixas quere transmitir ao mundo. Somos un territorio pacífico, cordial e aberto aos cidadáns de todas as partes. Imos a seguir apostando polo deporte que une e non divide. Na súa valoración, López diferenciou entre as protestas que se sucederon ao longo do traxecto dos ciclistas e a movilización en Mos. Acusou os manifestantes de poñer en perigo os deportistas. Sí ao dereito á manifestación, non ao boicot, sí á liberdade de expresión, non arriscar a seguridade dos ciclistas. E nestas me manteño. Eu, despois do sucedido onte, pois reafírmome nestas palabras. É unha garantía de convivencia, de liberdade en democracia. A nivel político, o presidente provincial sinalou o BNG. A formación apoiou as movilizacións e mesmo algúns dos seus membros, como o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, participaron nas protestas. Acusou os nacionalistas de dobre moral. Por que o alcalde nacionalista de Pontevedra non pediu, solicitou a retirada dos deportistas no Mundial de Loita celebrado aquí na cidade? Por que Lores non saliu a manifestarse ou non animou a que outros o fixeran cando se celebrou o triatlón en xuño? O que sí quero manifestar é o perigoso precedente que se acaba de sentar. Así as cousas, López asegurou que Pontevedra é unha provincia comprometida coa paz. Eu tamén quero a paz en Gaza. Como a todos, eu tamén quero
que cesen as esceas de horror e masacre que se están producindo a diario, que teñen como víctimas inocentes a moitos civiles e nenos e nenas. Como a todos, eu tamén amoso a miña solidaridade e toda a miña empatía coas víctimas e desexo que a comunidade internacional medie no conflito. O presidente defendeu tamén que a Deputación continuará traballando para que la Vuelta regrese á provincia. Bueno, Luís López, o presidente da Deputación de Pontevedra, apuntou tamén o papel da subdelegación do Goberno. O presidente provincial pediu a Abel Losada que asuma a responsabilidade e renda contas polo acontecido onte na etapa da Vuelta. Pola súa banda, Losada defendeu a actuación das forzas e corpos de seguridade do Estado durante esas protestas e condenou a interrupción da proba. Pido ao subdelegado do Goberno en Pontevedra que asuma a súa responsabilidade e renda contas de inmediato sobre o que aconteceu onte, que, polo visto, a isto non puido pillalo de sorpresa. Entendo que aquí o subdelegado do Goberno en Pontevedra ten moito que dicir ao respecto. Tampouco non son experto, pero si vin situacións na propia carreira, durante a carreira, que ao mellor se houvese outro tipo de dispositivo, falo desde o relativo descoñecemento, pois ao mellor non se daban situacións como as que se deron. En primer lugar, nuestra condena total y explícita por la interrupción de la prueba deportiva y la ocupación del espacio público. Una vez más, expresamos nuestro apoyo al libre derecho de manifestación y reunión para transmitir la solidaridad del pueblo español con el sufrimiento del pueblo de Palestina, que está padeciendo un genocidio execrable. La actuación del dispositivo, compuesto por casi medio millar de guardias civiles y policías nacionales, fue medida, justa, proporcionada y muy profesional. Quisiera pedir sentidiño a algunos dirigentes del Partido Popular, que parecen empeñados en sacar rédito político a toda costa de estas manifestaciones contra la Vuelta Ciclista a España. O Concello de Pontevedra acada a débeda cero consolidada. O Goberno local ten previsto saldar este mes máis de 5,5 millóns de euros de 7 préstamos pendentes cos bancos. Esta débeda cero será de facto, pero non xurídicamente. É que o Concello aínda lle quedará pendente un préstamo de 900.000 euros co BBVA correspondente ao ano 2024. Segundo explicou González, non se pode amortizar neste momento porque aínda non está consolidado. Este préstamo forá solicitado o 4 de outubro de 2024 e ten un período de carencia de 2 anos, polo que hai que agardar este tempo. O habitual é que neste prazo se paguen intereses, pero non se amortice débeda, algo que non sucederá no caso do Concello de Pontevedra. O edil de Facenda explicou que non se pagarán intereses, xa que non se dispuxo nin se disporá de ningunha contía deste préstamo, o ter fondos propios suficientes para afrontar os investimentos previstos. Ten que figurar forzosamente porque ti no orzamento puxeche este préstamo vai vinculado a estes investimentos. Como temos, digamos, cash suficiente para poder abordar estes investimentos, por tanto, non estamos dispoñendo do préstamo. Pero o préstamo existe como tal figura xurídica, nada máis. Pois en Pontevedra seguimos porque o Partido Popular exixe ao Goberno local máis traballo e menos propaganda. Para Rafa Domínguez, o executivo de Miguel Anxo Fernández Lores acumula fracasos en diferentes proxectos que foran destacados polo seu propio equipo. Fala así da caída do gastroespazo do mercado de abastos, o uso escaso do transporte a demanda coñecido como coche de punto, o aluguer dos terreos da Canicova para construir unha planta de compostaxe, o skatepark da rúa Raña Vitoria ou o atasco no pabillón municipal da Parda. Segundo o popular pontevedrés, estes proxectos son exemplos dun goberno esgotado. Gastroespazo, coche de punto, alquiler de Canicova, todos los proyectos que anuncia Lores a bombo y platillo como ideas pioneras acaban frecuentemente en el limbo. Acaban frecuentemente en el olvido. El problema es que dedica más tiempo a hacer propaganda que a liderar la puesta en marcha y el mantenimiento de sus proyectos. Lores va cuesta abajo,
continúa en el cargo porque el BNG no tiene relevo. Y el problema es que esta cuesta abajo con él se lleva a toda la ciudad. Una ciudad que requiere ambición, altura de miras, trabajo y no conformismo y desidia. E de Pontevedra apoio onde o vindeiro luns darán comezo as obras de humanización da PO 308 no treito comprendido entre a Barca e o Casal de Ferreirós. Este mércores tivo lugar unha reunión para coordinar o plan de tráfico que funcionará durante a execución destas obras. Ademais de membros do goberno local, no encontro participaron representantes da Xunta, do Concello de Pontevedra, da Garda Civil, da Policía Local, da empresa adxudicataria e tamén de empresas locais. O plan comezarase a aplicar en outubro, coincidindo co inicio dos traballos na Avenida da Barca. Manterase aberto un carril con sentido único de circulación dende Poio dirección a Pontevedra. Pola contra, para os vehículos que precisen sair de Pontevedra dende a Ponte da Barca, habilitaránse itinerarios alternativos como pola Caeira ou coa subida cara ao polígono do Bao. Esta é a primeira fase do proxecto de humanización da PO 308. Trátase dunha actuación recollida nun convenio asinado entre o Concello de Poio e a Xunta cun investimento total de 1.600.000 euros e un prazo de execución de 12 meses. A partir da terceira semana é cando se iniciaría o primeiro plan de tráfico co sentido único de acceso desde Poio hacia Pontevedra, e todos aqueles vehículos que quieran sair de Pontevedra tendrán que sair ou ben polo que é a Caeira ou desviarse por Domingo Fontán á zona de bombeiros e subir polo polígono do Bao. Na reunión de hoxe tamén estaban invitadas e presentes as empresas de Poio que utilizan vehículos de mercancías, sobre todo cando veñen da carretera Vila García, que van a facer o que é o desvío polo polígono do Bao. Bueno, e a volta da publicidade falamos da vendima, que podemos dicir que estes días está en stand-by á espera de que pasen estas chuvias. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. O alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, confía en que as obras de reforma da Casa Consistorial poidan estar rematadas para primeiros de 2026. As obras na actualidade céntranse nos acabados interiores e a instalación dun ascensor accesible que cumpra coa normativa vixente. Aínda que a simple vista parece que xa está rematada, co groso dos traballos da fachada exterior xa listos, a obra de reforma da Casa Consistorial, na que se invisten ao redor de 3,5 millóns de euros, aínda non o está. Os traballos céntranse na actualidade nos acabados interiores e na instalación dun ascensor accesible que cumpra coa normativa vixente. Segundo informou o rexedor, os prazos que se manexan pasan porque poida entrar en funcionamento a primeiros do ano que ven. Sí, moita xente pensa que pode estar acabada esta obra do Concello, pero non é certo. As obras proseguen no seu interior, coa reforma integral que se estaba facendo a este Concello, pois en Ribeira estaríamos investindo 3,5 millóns de euros procedentes de fondos do Estado español para a reforma de edificios públicos. Indicar tamén que este Concello pois, prevemos que poida estar finalizado para principios do ano 2026 e que, por tanto, xa a nova Casa Consistorial poida entrar en funcionamento pois, a comezos do ano que ven e que a poboación pois, poida ter as oficinas xa outra vez no centro urbano de Ribeira, e indicar que agora mesmo pois, tamén estamos cos procedementos para dotalo dun ascensor accesible que cumpra con toda a normativa de accesibilidade e tamén pois, eso, con esas reformas interiores que ainda quedan por rematar. Un dos principais cambios na obra foi a instalación da envolvente térmica, que implicará unha notable mellora da eficiencia enerxética coa instalación de paneis solares e o illamento térmico de todo o edificio, coa instalación de dobre vidro. Por tanto, vemos que o principal cambio é o de fora. Temos unha envolvente térmica pois, con doble fachada, unha fachada ventilada, que permitirá pois, prevese reducir o consumo enerxético e, por tanto, tamén a confortabilidade das persoas que están traballando ali dentro para dar un servizo público en óptimas condicións. Haberá tamén unha reorganización de todos os departamentos para que poidan pois, prestar o seu servizo da mellor maneira posible
e agardamos que a veciñanza pois tamén se vexa con iso reforzada a hora de acceder aos servizos públicos que ofrece o Concello de Ribeira. E para os que xa o preguntan, si terá reloxo, a intención do Concello é instalar de novo na fachada o reloxo que xa presidía o vello consistorio. E o Concello de Boiro obtén a certificación de seguridade de categoría básica no marco do Esquema Nacional de Seguridade ao cumprir os requisitos fundamentais de protección. Segundo indican fontes municipais, trátase dunha certificación que outorga o Centro Criptográfico Nacional e coa que contan moi poucos municipios da provincia da Coruña. O distintivo acredita ante a veciñanza, empresas e o resto de administracións o bo facer do persoal técnico municipal e en particular do Servizo de Informática. Departamento, este último que foi ademais o que impulsou o proceso ao ser unha aposta do Concello pola protección dos sistemas de información e a prevención contra a ciberdelincuencia. A obtención desta acreditación foi posible grazas tamén á asistencia técnica da Deputación da Coruña. Viámolo no arranque deste informativo. Rías Baixas dá por generalizado o arranque da vendima deste 2025. A día de hoxe, os viticultores da denominación de orixe xa levan recollidos máis de 31 millóns de kilos de uva. Os máis madrugadores iniciaron os primeiros traballos de viño base para escumosos e outras elaboracións o pasado 20 de agosto. A partir de aí foron incorporándose o resto de viticultores e adegas de xeito escalonado nas diferentes subzonas. Así, en canto a variedades brancas, xa se recolleron máis de 31,3 millóns de kilos de uva. No referente ás tintas, a contía vendimada non acada aínda os 20.000 kilos. Ademais dos traballos de recollida, o Consello Regulador destaca o labor que están a realizar os 25 veedores que o seu departamento técnico desprega nos viñedos co obxectivo de controlar a orixe e calidade da uva que está a entrar en adega nesta campaña de 2025. Pero a chuvia condiciona a vendima en Rías Baixas. A entrada de uva nas adegas está paralizada por culpa do mal tempo. É o caso de Mar de Frades, onde están a vivir unha das campañas máis madrugadoras que lembran nos últimos anos. Comezaron o pasado 25 de agosto. Con todo, os seus responsables auguran unha vendima longa, logo dun primeiro para unha semana pasada e agora outro que como mínimo se vai prolongar ata este venres. Xornada de pouca actividade nos viñedos de Rías Baixas. Estamos en plena vendima, pero a chuvia marca hoxe os traballos. A uva non está a entrar nas adegas por mor do mal tempo. É o caso de Mar de Frades. Empezamos con muy buenas temperaturas y sin precipitaciones, pero ya la semana siguiente llegaron precipitaciones que se repitieron de nuevo esta semana. Eso nos está llevando a que sea una vendimia muy intermitente, con paradas debido a la lluvia, también debido a los días de descanso de los domingos. Así que ante esta situación auguran unha campaña longa. No queda otro remedio que caracterizarla como una vendimia muy larga, pero que la sacaremos adelante. E as chuvias destes días, como afectan nas uvas que aínda non se recolleron? Analíticamente está bajando la graduación alcohólica, el grado de alcohol probable que tiene la uva. También se está desequilibrando y está entrando con mucha agua. No porque la uva entre mojada, que por supuesto los días de lluvia nosotros paramos la vendimia y no tenemos recolección, pero sí por todo lo que absorbe el propio racimo a través de las raíces y todas las precipitaciones que han caído estos días. Aquí en Mar de Frades a vendima comezou o pasado 25 de agosto, unha das campañas máis adiantadas que lembran. Arrancou a moi bo ritmo, con boas temperaturas e maduración perfecta. Se adelantó pues debido al verano caluroso que hemos tenido, con muy escasas lluvias. A partir de junio pues no tuvimos apenas ninguna precipitación y eso hizo que la maduración pues fuese muy rápido, sobre todo en algunas parcelas concretas. Y nos sorprendió a todos, pero el 25 de agosto pues empezábamos la vendimia y con una calidad excelente, un equilibrio entre la graduación alcohólica, acideces bajas para el momento en que nos encontrábamos. E aínda que é cedo para dicilo, aquí tamén creen que esta será unha moi boa anada, aínda que non se atreven polo de agora a cualificala de excelente como a de 2024, á espera de fermentar todos os mostos e catar todos os viños.
Falamos tamén de enoturismo. A Ruta do Viño Rías Baixas prepara unha nova edición da súa cata de vendima. Trátase dunha proposta na que se explica todo o proceso do viño, dende a recollida da uva ata a súa elaboración. Os asistentes poderán aprender de forma práctica e visual os distintos factores que afectan ao crecemento da uva, así como as distintas variedades da denominación de orixe Rías Baixas. A cata vai ter lugar o vindeiro 19 deste mes de setembro no Pazo de Mugartegui en Pontevedra. As entradas xa están á venda. Trátase dunha experiencia completa alrededor da elaboración dos viños de Rías Baixas dende o inicio ao final. A Ruta do Viño Rías Baixas prepara unha nova edición da súa cata de vendima, unha actividade que vai ter lugar en Pontevedra, no Pazo de Mugartegui, o vindeiro día 19 deste mes de setembro. A proposta permite ao público coñecer os distintos tipos de uvas, mostos e viños da denominación de orixe Rías Baixas. Una cata es una cata, quiero decir, se van a catar vinos Rías Baixas, se catan 4 diferentes vinos Rías Baixas, de diferentes subzonas, de diferentes tipologías, pero antes de catar esos vinos intentamos adentrarles un poco en ese proceso, ¿no? En cómo se vendimia, con lo cual siempre se les ofrece a los asistentes una cata de uvas, traemos diferentes catas de uvas blancas y tintas, de diferentes variedades, para que puedan degustar, catar esas peculiaridades, esas diferentes, esa riqueza que tienen nuestras uvas, para luego pasar a catar un mosto y luego ya nuestros vinos Rías Baixas. A actividade contará con prazas limitadas, estará dirixida polo sumiller Nacho Costolla. Lleva más de 10 años colaborando con la Ruta del Vino Rías Baixas. La verdad es que es una persona con un gran conocimiento, pero sobre todo que engancha, que conecta muy bien con el público, con la idea de hacer una cata apta para todo el mundo, ¿no? Fácil, divertida, entretenida, pero que a la vez uno se vaya con conocimientos grandes, ¿no? Con conocimientos potentes de cómo son nuestros vinos. Os asistentes aprenderán de forma práctica e visual os distintos factores que afectan ao crecemento da uva, así como as diferenzas entre as distintas variedades autóctonas da denominación de orixe: Albariño, Treixadura, Loureira, Pedral, Sousón e Caíño Tinto. Unha experiencia que lles achegará de primeira man a vendima en Rías Baixas, pensada para un público amplo. Es perfecta para todo el mundo. Yo creo que el que nunca ha catado es una experiencia muy enriquecedora, ¿no? Porque aprenderá las primeras cosas, pero también alguien que ya esté más habituado a nuestro proceso de elaboración, ¿no? A nuestros vinos, yo creo que también es una cosa entretenida, ¿no? Porque siempre tenemos cosas nuevas que aprender, ¿no? De nuestros vinos que son tan ricos. Como xa ven sendo habitual, estes viños maridarán con conservas de peixes e mariscos de Anfaco Cecopesca, unha organización coa que a Ruta do Viño Rías Baixas colabora de forma habitual porque, segundo indican, os seus produtos xeran valor e se complementan moi ben coa ruta. As entradas para esta actividade xa están disponibles en ataquilla.com. Outono ateigado de música no Concello de Ribeira. Uxía, Sumrá e a Asociación Cultural Donaire pasarán polo Auditorio Municipal ribeirense ao longo deste outono. As tres propostas son de balde. A primeira delas vai ser xa o vindeiro día 20 con Uxía no marco da súa xira 40 aniversario. Xunto coa mostra de teatro, a música será outra das grandes protagonistas da programación cultural de Ribeira para este outono. A Deputación da Coruña chegará á capital do Barbanza 3 propostas que se celebrarán no Auditorio Municipal con entrada gratuita. A primeira delas será xa a próxima semana co concerto de Uxía programado para o 20 de setembro. A primeira das actuacións será o sábado 20 de setembro, para a vindeira semana xa. Imos a ter aquí a Uxía, que está celebrando o seu 40 aniversario xa no mundo musical. Entón este espectáculo pois combinará música que leva facendo xa ela dende os inicios a novas combinacións que está facendo na actualidade. Xa en novembro tocará a quenda ao grupo de jazz Sumrá, que ofrecerá un concerto o día 15. Pechará o ciclo a Agrupación Cultural Donaire, que encherá o Auditorio de Música e Baile Tradicional o día 22 de novembro. Xa no mes de novembro, co gallo de que é pois a tempada da música, non? A tempada de Santa Icía, a patroa da música, pois esas dúas actuacións que quedan metémolas en novembro xa pensando niso. Temos no mes de novembro, o 15 de novembro, o sábado 15, teremos aquí a agrupación de jazz máis importante, non, actualmente a nivel galego, Sumrá, este trío que vai estar pois deleitándonos no Auditorio Municipal, como xa dixen, ás 8 da tarde, con un concerto especial para celebrar xa os seus 25 anos de traxectoria. E logo teremos a vindeira semana, o sábado 22, a Asociación Cultural Donaire,
que vai estar aquí tamén pois celebrando o seu 25 aniversario, conmemorando con música tradicional galega e baile tradicional galego, que é ao final o que se levan dedicando dende hai xa 25 anos. Os 3 espectáculos serán de balde ata completar aforo, darán comezo ás 8 da tarde, poderán retirarse as invitacións media hora antes do inicio de cada función. Máis asuntos, a Asociación Barbantea organiza en Boiro unhas xornadas formativas para adestradores sobre a atención a deportistas con autismo. Desenvolveránse o 16 e 18 deste mes con formación teórica no Centro Social e unha segunda sesión práctica no Pabillón de Barraña. O obxectivo é avanzar cara á plena inclusión no ámbito deportivo. Xa está aberto o prazo para inscribirse nas xornadas de Portea que se celebrarán en Boiro os días 16 e 18 deste mes. Trátase dunha formación deportiva dirixida a adestradores na que monitores especialistas encargaránse de orientalos para traballar con persoas con autismo. Esta formación, repito, orientada para os adestradores de todos os clubs deportivos da zona. Dende a asociación vemos que é un requisito imprescindible se estamos peleando por unha sociedade o máis inclusiva, o máis adaptada a todos os nosos individuos TEA. Por eso indico que sería moi bo de parte de todos os adestradores, por favor, asistir a esta formación que vai a ter lugar os días 16 e 18 de setembro en horario de 5 a 9 da tarde. No Centro Social sería a parte teórica e o día 18 no Pabillón de Barraña a parte práctica. A iniciativa de Barbantea conta co apoio de Gealsa, que volve a apostar pola inclusión e o deporte, unhas das liñas principais do seu programa de responsabilidade social corporativa WISI. E unha necesidade que desde Barbantea se nos planteou a Gealsa, e como ben sabedes todos, dentro do noso programa de RSC WISI, un dos pilares é a atención a persoas con capacidades diferentes e ao mesmo tempo tamén a promoción do deporte. Entón vimos que casaba moi ben esta actividade con esas dúas accións. O deporte é unha ferramenta moi útil para desenvolver valores nos individuos e queremos que ten que ser para todos e todas e para todas as persoas independentemente das súas capacidades. Por eso creemos que a formación dos adestradores e adestradoras na atención a persoas con TEA nos servirá para que estas persoas tamén podan desenvolverse en diferentes actividades deportivas. Dende o Concello de Boiro colaboran na iniciativa cedendo as instalacións do Centro Social e do Pabillón de Barraña, que acollerán as sesións teóricas e prácticas. Facemos chegar o deporte a persoas con distintas capacidades. Como non pode ser de outra maneira, o Concello tamén ten que estar aí, non teñen que estar aí as administracións, en este caso a nosa que é a máis próxima, evidentemente traballamos para estas cousas e seguiremoslo facendo, que isto pode ser un xermen dun inicio maravilloso de ampliar o noso deporte boirense, que xa, a verdade é que está en moi bo lugar, penso. A formación é de balde e habilitaránse unhas 50 prazas para que poidan asistir adestradores de toda a comarca. E seguimos con máis actualidade deportiva, agora no Concello da Pobra, onde se presentaban esta mañá as actividades incluídas nas escolas deportivas municipais para o curso 2025-2026. A oferta para nenos e adultos suma en total unha vintena de propostas. A oferta das escolas deportivas municipais na Pobra, dirixidas tanto a cativada como a adultos, suma este novo curso unhas 20 disciplinas, unha cifra semellante á de anos anteriores, froito da colaboración entre o Concello e os diferentes clubs do municipio. As actividades que parten da área municipal de deportes, que xestiona directamente cos monitores propios, serían educación física de base, predeporte e fútbol sala mixto. As dúas teñen unha gran participación e tamén empezarán os da continuidade primeiro e despois as novas inscripcións. En canto ás persoas destinadas a persoas adultas, das que tamén se encargan o monitorado do Concello, sería ximnasia e mantemento, pilates, camiñadas máis estiramentos, camiñadas para maiores, ximnasia para maiores, full body, baile, salsa e ritmo latino. Despois, dentro do tecido deportivo de localidade que imparten os clubs, serán artes marciais, atletismo, baloncesto, fútbol, patinaxe artística, remo, tenis de mesa, xadrez, xogos de mesa e tiro con arco.
As solicitudes poderán presentarse a partir do luns 15 de setembro. Unha das principais novidades será a forma de inscripción, no que se abrirán dous prazos. Vai haber dous períodos de inscripción, un primeiro período chamase matrícula de continuidade, é dicir, para todas aquelas persoas que xa estuveron o ano pasado e que cumplan unhas certas condicións, por exemplo, haber asistido a máis do 50% das clases, pois terán un prazo de 4 días a partir desde o luns e hasta o xoves para solicitar a continuidade na mesma modalidade na que estaban, no mesmo horario. De todas formas, poden, no mesmo formulario, solicitar o cambio de hora, si a hora na que estaban lle ven este ano peor, que despois se lle otorgará ou non en función da xente que renove ou non. E despois ábrese, digamos, finalizado este período de continuidade, ábrese xa para todo o mundo. É dicir, nas prazas que haya libres, se otorgarán, e nas que non, quedarán en agarda. Para máis información, os interesados poderán achegarse ás propias oficinas de deportes ou contactar no teléfono 981 83 15 45 ou no correo electrónico deportes@apobra.gal. A data de inicio das actividades está prevista para o 1 de outubro. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.